Neste vídeo vas a explicar algúns exercicios propostos do tema de variable aleatoria. Comezaremos polo primeiro, que dá unha táboa de datos. Representan as cualificacións dos estudiantes e a proporción que ocorreron. Ben, isto podría ser interpretado como un exercicio de estadística descriptiva, como os datos dun exercicio de estadística descriptiva, pero tamén como dunha variable aleatoria discreta. Entón, nese caso, isto sería unha función de cuantía. Teríamos os valores que pode tomar a variable e as probabilidades cas que toman eses valores. Isto podes escribir así, en forma de táboa, ou podes escribir tamén con forma de función. Este sería o equivalente. Para tomar as notas poden ser 2, 3, 4, etc. con estas probabilidades. Exactamente o mismo que se escribe aquí nesta táboa. Ben, vamos logo con enunciado. Primeiro, a partir desa función de cuantía, construir a función de distribución. A función de cuantía é a probabilidade dun valor. A función de distribución é a probabilidade acumulada hasta ese valor. Sería esta definición da función de distribución. A función de distribución nun punto x é a probabilidade acumulada hasta da variable aleatoria hasta ese punto x, o sea, a probabilidade de que a variable aleatoria tome valores menores ou iguais a ese x. Ben, como se calcula? En principio, hai que facer o cálculo para todos os valores posibles, desde menos infinito hasta infinito. A función de distribución pode tomar valores para calquera destes x. Entón, gráficamente, nos podemos ver unha función de cuantía ver que cada vez que hai un punto con probabilidade estaría aquí representado. A función de distribución será, por exemplo, a función de distribución en 2,5, toda a probabilidade que queda aquí debaixo, o sea, as dos puntos 1 e 2. A de 1,3, pois toda a que queda debaixo do punto 1. A de en 0,5 ou en menos 6 non hai ninguna. Entonces, iso é a forma de construir a función de distribución, vendo para cada punto posible canta probabilidade queda por debaixo dele. Ademais, dado que estamos nunha variable aleatoria discreta, a función de distribución vai aumentar as saltos. Para calquera x que estea debaixo de 1, neste exemplo, non no exercicio, pois non hai probabilidade, pero chegar a 1 aumenta de golpe hasta este punto. Sigue constante, é o que se ve aquí, sigue constante hasta chegar a 2, no que se lle suma esta cantidade, e así sucesivamente. Como se representa eso no noso exercicio? Ben, antes que 2 non hai ningunha probabilidade. A probabilidade de que a variable tome valores máis pequenos que 2 é 0, porque o primeiro valor que ten está en 2. Se é 1,9, por debaixo de 1,9 non hai nada. Non se toma ningún valor, ou sea, ninguna probabilidade. Iso implica que hasta chegar a 2 non temos probabilidade ninguna. Vale, ao pasar 2 engadimos esta probabilidade, 0,1. Iso significa que a partir de 2, calquera x que está entre 2 e 3 vai ter o valor da función de distribución 0,1. Probabilidade acumulada hasta el 0,1. Por exemplo, 2,18. Debaixo de 2,18 só está o 2 e, por tanto, a súa probabilidade. Así hasta chegar ao 3. Entón, ao chegar ao 3, por debaixo de 3 vai estar 0,1 e 0,16. En total, 0,26. Subimos a función de distribución. E así sucesivamente, hasta chegar a 1. As funcións de distribución acaban sempre en 1. É a probabilidade máxima. Iso é a describir por que se fan as cousas así. De forma práctica, sendo pragmáticos, pois cunha función de cuantía sabemos que os cambios van se producir
onde hai probabilidade. Entonces temos 2, 3, 4, 5, vai cambiar por debaixo de 2, non vai haber probabilidade ninguna. Para empezar, 2, 3, 4 hasta 9, e colócanse os intervalos en función dos puntos nos que hai probabilidade. Despois simplemente vai se sumando 0,1, 0,16, 0,1 máis 0,16, 0,1, 0,16 e 0,2, etc. Como se facía ca frecuencia acumulada. E con eso teríamos o apartado A, a función de distribución. O seguinte apartado, cal é a probabilidade de aprobar? Aprobar, supondo que seguen 5, será a probabilidade de que saque valor maior ou igual que 5. O sea, todos estes valores. Pode facer que a función de cuantía simplemente sumando todas estas probabilidades. Quedaría probabilidade de que a variable sea maior ou igual que a 5, usando a función de cuantía, que sea 5, 6, 7, sumar todo eso, dá un valor. Podes usar algo máis complexo, a función de distribución. A función de distribución, probabilidade de que sea menor ou igual que algo. Como nós temos probabilidade de que sea maior ou igual, podemos lle dar a volta un menos a inversa, probabilidade de que a variable sea menor que a 5. Non temos ainda unha función de distribución, necesitaríamos que fose menor ou igual, pero nese caso podemos poñer un menos f no punto máis aproximado posible a 5, o sea, aproximándome o máximo posible aquí. Puxen para representalo 4,999. Normalmente pose un menos f de 5 e un superíndice un signo menos. Entón, f nese punto será 0,46, por lo tanto, un menos 0,46, 0,54. Usando tanto función de cuantía como función de distribución. No seguinte apartado, calcular esperanza e moda. Esperanza. Esta é a expresión teórica. É multiplicar todos os valores por as súas probabilidades. O sea, 2 por 0,1, 3 por 0,16, 4 por 0,2, etc. Non se pode facer ca función de distribución. Se só tiveramos a función de distribución, deberíamos calcular a función de cuantía para calcular a esperanza. Entón, 2 por a súa probabilidade, 2 por 0,1, máis 3 por 0,16, etc. En total, operando 4,7. Moda, valor máis frecuente, mirar cal é a frecuencia máis grande, na función de cuantía, 0,26, o sea, moda igual a 5. Falta un apartado, calcular a varianza, desviación típica e coeficiente de variación de Pearson. Comezamos ca varianza, posto que a desviación típica é a raíz cadrada, e o coeficiente de variación de Pearson calculase coa desviación típica e coa esperanza. Varianza. A varianza en xeral, como se facía en estadística descriptiva, é a esperanza do cadrado da variable menos o cadrado da esperanza. Para a esperanza xa temos calculada nunha apartado anterior como se calcula a esperanza do cadrado da variable. A esperanza é unha fórmula xenérica, pode se aplicar a moitos tipos de operacións. Se se aplica a esperanza a algo, calcularase no caso discreto como ese algo pola probabilidade do valor. Neste caso, esperanza do cadrado da variable cadrado do valor pola probabilidade que lle corresponde. Aparece aquí representado. 2 ao cadrado por 0,1, 3 ao cadrado por 0,16, 4 ao cadrado por 0,2, etc. Dá como resultado 24,98, sustituíse e obtense o valor da varianza. A partir de aí, raíz cadrada, desviación típica. Coeficiente de variación de Pearson, desviación típica, entre esperanza, que é o equivalente a media aritmética, por lo tanto, 0,36.
Como segundo exercicio, imos facer o número 6 dos exercicios propostos. Aquí, o que se dá é a función de distribución, non a función de cuantía. Entón, de datos de consumo de agua, metros cúbicos de clientes dunha empresa. Seguen unha variable aleatoria co seguinte función de distribución. E discreta, os valores non aparecen dependendo de x, iso ocorre cando as variables son discretas. Entón, o primeiro que pide é a función de cuantía. Como se calcula? Na función de distribución temos saltos. Cada un destes saltos é un cambio de probabilidade acumulada. Digamos que hasta 20, que antes de 20 calquera valor tiña unha probabilidade de 0,05. Ao chegar a 20 pasou a 0,45. A probabilidade de que hai en 20 será a diferencia aquí neste salto. É esta a situación. A probabilidade de cada valor é o salto que pega cada función de distribución. Con esta idea, podemos ir construindo a función de cuantía. Onde se pegan os saltos? En 10, 20, 30, 40, 50 e 60. Colocarían os valores e despois os saltos en 10, 0,05 menos 0. En 20, 0,45 menos 0,5. En 30, 0,70 menos 0,45, etc. E construirse así a función de cuantía. Ben, seguinte apartado. Probabilidade de que un cliente escollido ao chou consuma máis de 40 metros cúbicos de auga, ou que consuma entre 25 e 35 metros cúbicos. Ben, máis de 40 metros cúbicos de auga. Entón, podemos usar a función de cuantía. Máis de 40 serían 50 e 60, o sea, 0,1 máis 0,05. Podemos usar a función de distribución, pero neste caso sería máis complexo. Vamos a función de distribución para o segundo apartado, entre 25 e 55. Ben, unha das propiedades das funcións de distribución dinos que se temos un intervalo co extremo aberto abaixo e pechado arriba, a probabilidade de que a variable sea maior que algo pero menor ou igual que outro algo, esa probabilidade coincide ca función de distribución. Está para o caso continuo, pero para o discreto é o mismo. Simplemente hai que tener en conta esta diferencia entre os dos extremos do intervalo, pero podemos aplicar a diferencia de funcións de distribución. Por lo tanto, probabilidade de que estea por encima de 25 e por debaixo de 55. Dado que en 25 e 55 non hai ningunha probabilidade, vemos que só está en números, nestes números, entón non importa que sea maior estricto, igual, etc. Podemos poñer aquí calquera cousa, posto que estes puntos non teñen probabilidade. Ben, por ser un pouco estricto co que é a propiedade, deixámoslo así. Entonces, isto será función de distribución no extremo superior menos función de distribución no extremo inferior. Función de distribución no extremo superior 55 está aquí, 0,95. 25 está aquí, 0,45. Por lo tanto, a diferencia é 0,5. Seguinte apartado. Temos un novo cliente. Se non hai ningún dato máis sobre ele, cal sería o seu consumo de auga esperado? O sea, a esperanza. Cálculo da esperanza. Igual que sempre. Suma dos produtos de cada valor polas súas probabilidades. Neste caso, función de cuantía, 10 por 0,05, 20 por 0,40, 30 por 0,25, etc. E o resultado, 27. O cuarto apartado é a moda. Función de cuantía, o valor máis frecuente. Neste caso, o que ten maior probabilidade, mellor dito. 0,40 e 20. Moda, 20. O seguinte exercicio é un exercicio para unha variable continua. Dase unha función de densidade, que di que é a nota da análise dunha materia, análise infinitesimal,
e as notas siguen esta función de densidade. A pregunta é, función de distribución. Se temos unha función de densidade, a función de distribución calculase integrando. Entón, esta é a función de densidade, e esta sí é a función que temos que integrar. Pero, ollo, integrala entre 0 e 10. Antes de 0 non hai probabilidade, esta sí é a función. A función de distribución é a probabilidade acumulada. Antes de calquera x antes de 0 non ten probabilidade. Por lo tanto, se vai ter probabilidade acumulada 0. E despois de 10, debaixo xa se quedou toda a probabilidade posible, xa quedou probabilidade 1. Por moito que nos movamos cara arriba non imos cambiar esa situación. Por lo tanto, por encima de 10 temos probabilidade 1. Quedaríanos por calcular para os x que están entre 0 e 10. Entonces, eses calculanse integrando a función de densidade desde menos infinito hasta x. Eso é a definición no caso continuo da función de distribución. Simplemente colleríamos, sustituiríamos esa expresión na integral e resolveríamos. E esa sería, así quedaría completada a función de distribución. Nos seguintes apartados, probabilidade de aprobar, o sea, probabilidade de sacar 5 ou máis. Ben, podese facer con función de distribución ou con función de densidade. Neste caso temos feito con función de distribución. Simplemente hai que pensar, función de distribución é probabilidade de que a variable sea menor ou igual que algo. Aquí temos maior ou igual, damos a volta, un menos probabilidade de que sea menor que 5. Aquí está igual menor ou igual que 5. Debería ser menor, sendo estrictos, pero dado que as variables aleatorias continuas, os puntos, non teñen probabilidade, entón tanto ten que poñer aquí menor ou menor ou igual. Por lo tanto, podo poñer directamente un menos f de 5. Sustituyo na función de distribución e obteño a probabilidade de sacar maior ou igual que 5. Por exemplo, seguinte apartado. Un estudiante que saque unha nota maior que a 3 pero menor ou igual que a 5. O sea, maior que a 3 e menor ou igual que a 5. Isto é estrictamente a función de distribución nos extremos. F de 5 menos f de 3. Sustituimos aquí 5, despois sustituimos 3 e restamos o que nos dá. En total, 0,24. Se usásemos a función de densidade, probabilidade da variable non intervalo integral desde 3 hasta 5 da función de densidade, e así se iría. De acordo? Ben, finalmente, calcular os valores de esperanza e da varianza. Como se calculan no caso continuo? É equivalente ao que se fai no caso discreto, só que en vez de sumatorio, integral. A esperanza integral para todo R entre menos infinito e infinito da variable u por a función de densidade. Entón, isto é o que temos que integrar. U multiplicado por a función de densidade. Non se pode usar a función de distribución. Se nos dá a función de distribución hai que derivar e obter a función de densidade. Calculando, esa esperanza é de 10 partido por 3. Varianza, sempre é esperanza do cadrado da variable menos cadrado da esperanza. O cadrado da esperanza xa está. Necesitamos a esperanza do cadrado da variable, o sea, aquí debería ser unha integral, algo así. Algo semellante ao que se fixo para a esperanza,
pero que as variables ao cadrado. Na esperanza a secas se multiplicar o valor pola función de densidade, aquí será o cadrado dos valores pola función de densidade. Así resolto, este é o valor da función de densidade, o cadrado, o resultado da esperanza ao cadrado da variable é 150 partido por 9. Sustitúese, resolvese e teríamos a varianza. Para o seguinte exercicio, o 8, só collemos o apartado A, construir unha función de densidade, porque os demais xa terían algún exemplo aplicado do que se ten que facer. Ben, pero no primeiro temos unha función de distribución e pide a función de densidade. Que hai que facer? Pois derivar. Esta é a relación entre a función de distribución e a función de densidade. Se derivamos a función de distribución, obtemos a función de densidade. Simplemente derivando esta expresión, danos este valor para x entre 0 e 40. No resto dos valores, derivada de 0 é 0, derivada de 1 é 0. 0 no resto. O seguinte exercicio que se realizará será o número 11. Nel día, a renda media para un grupo de observacións mostrais é de $500. A súa desviación típica é de 40. Cal é a proporción mínima de rendas que estarán entre 400 e 600? Proporción é equivalente á probabilidade. Que probabilidade mínima de que as rendas estean nese intervalo? Problema: non temos función de cuantía, nin de densidade, nin de distribución. Non temos como calcular esa probabilidade. Entón, que se pode facer? Se non a podemos calcular, polo menos podemos dar unha cota inferior. Podemos dicir que polo menos hai a probabilidade tal de que estea nese intervalo. Como? Usando un teorema, o teorema de Chebyshev. Hai máis teoremas equivalentes, pero isto sirvenos para este intervalo. Que nos di ese teorema? Dinos que se sabemos a esperanza e a desviación típica, podemos acotar a probabilidade nun intervalo alrededor da esperanza, e que esa probabilidade sea maior ou igual que 1 menos 1 partido por t cadrado, sendo t o número de veces que está contida a desviación típica entre o centro e un extremo do intervalo. Ben, aplicando eso, estes son os datos que temos, este é o intervalo que queremos. Isto é a desigualdade de Chebyshev. Temos esperanza, a desviación típica, e necesitamos calcular t. Ben, sustituímos. Entonces temos que queremos a probabilidade de que a variable estea entre este extremo e este extremo, que van ser 400 e 600. Entonces de aquí podemos despexar o valor de t. Neste caso, como están equilibrados, pois sería indiferente o que collamos. Se non, escolleríamos aquela t máis pequena. Ben, neste caso t vale 2,5, por lo tanto a probabilidade de que estén entre 400 ou 600 é 1 menos 1 partido por 2,5, o sea, 0,84. É a probabilidade mínima de que nos saian rendas dentro dese intervalo. Para rematar esta tanda de exercicios vais a facer un dos exercicios resoltos, ou vais a explicar un dos exercicios resoltos, o que se refire ás propiedades das esperanzas con variables independentes. O enunciado dinos das variables, dúas variables verifican eses valores. A esperanza da primeira é 4 e a súa varianza 2. A esperanza da segunda é menos 3 e a súa varianza 1. Ademais, as dúas variables son independentes. Hai que calcular a esperanza e a varianza desa nova expresión. Creamos unha nova variable multiplicando a primeira por 2, restándolle a segunda multiplicada por 3 e sumándolle 1. Cal será a esperanza e a varianza desta gama? Ben, para poder resolverlo hai que usar algunhas das propiedades das esperanzas e das varianzas. Por exemplo, esperanza da suma e suma de esperanzas, cambio de escala afectalle
a esperanza e a varianza. Cambio de orixe afecta a esperanza pero non a varianza, e varianza da suma cando as variables son independentes e suma de varianzas. Vamos co exercicio. Esperanza da nova variable. Como ten esta forma, podemos sustituílo e a esperanza desta expresión. Isto é a esperanza dunha suma. Entón será, separaremos a suma de esperanzas, esperanza de 2 por x, máis esperanza de menos 3 por eta, máis esperanza de 1. Pero 1 é unha constante, a esperanza de unha constante é ese mismo valor, por lo que xa queda así. Ben, 2 por unha variable, cambio de escala. Na esperanza, 2 sae para fora. 2 por esperanza da primeira, máis menos 3 por esperanza da segunda, que tamén sae para fora, máis 1. Vale, a esperanza da primeira é 4, a da segunda é menos 3, por lo tanto o resultado, sustituindo, é este. Para a varianza. Varianza da variable é varianza desta expresión, pero máis 1 é un cambio de orixe, a suma non a cantidade, por lo tanto non lle afecta a varianza. Queda como varianza desta expresión máis simple. Varianza da suma. Como as variables son independentes, será a suma de varianzas. Varianza de 2 por a primeira máis varianza de menos 3 por a segunda. Ben, o 2 sale para fora, como é un cambio de escala, o 2 na varianza sae elevado ao cuadrado, o mismo que ao menos 3, pero menos 3 todo enteiro. Por lo tanto, resolveremos esta varianza. 2 elevado ao cuadrado 4 por a varianza de x que é 4 tamén, que é 2, máis menos 3 ao cuadrado, 9, máis a varianza da segunda variable, que é 1. En total, 17.